voz, como aquí en ningún sitio. A xente ainda é amable, ten pouco estrés. O qué? Por aí fora é diferente. Que tal? Aquí, a por el quinto metro del día. Como non imos sentirnos ben aquí? Se aquí están as mellores praias do mundo, se a mellor tortilla do planeta é... A da miña nai. É a da miña nai. É a da miña nai. Somos optimistas por natureza. Para nós todo é bueno. Vai calor? Bueno. Vai frío? Bueno. E a familia que tal, ven? Bueno. Somos positivos, ademais os galegos nunca nos trabucamos. Vas caer. Podemos ir xantar a casa e ver a familia. Gústanos ter a despensa e a neveira sempre cheas. E cando vemos nenos, aínda lle sorrimos e son ben recibidos. Somos os inventores do futbolín. Da pregunta total. Fran, que? Da traducción libre. E do Han Parking. Come na casa dos teus pais sempre que poidas. E se alguén te pon en apuros, respóndelle con outra pregunta. E se pregunta onde se xoga o mellor fútbol, responde con rotundidade: en Galicia. Temos 17.340 festas. Temos greleiras, percebeiros. Temos barballo, carballo, choiva, choiva, choiva. Onde a comida é unha relixión. É un domingo sen aldea, non é un domingo. E onde a xente non é fea, é riquiña. Deámonos conta do ben que vivimos. Gocemos a nosa forma de vida. Vivamos como galegos.